A pesar de que leva poucos anos practicando esta modalidade deportiva, consistente nunha carreira de longa distancia, o tempo que se van superando distinto tipo de obstáculos de moi diversa índole, con exercicios de suspensión, coordinación, equilibrio ou forza, logrou clasificarse como representante español para competir no Campeonato do Mundo da Especialidade, que se celebrará esta fin de semana en Londres. En España temos unha serie de carreiras que nos clasifican para ese mundial, tens que conseguir un posto bo nesas carreiras que clasifican, conseguín este ano pois, poder subir a ese tren que nos vai levar a Londres. En este caso pois, hai participantes de todo o mundo, non? O ano pasado foi en Canadá, polos temas da viaxe que é moi caro, pois non puden asistir a ese mundial. Este ano sí, se acerca a Londres, a Europa, é un poquinho máis asequible poder participar, e vamos unha serie de españoles representando un pouquiño o noso país para intentar pois, poñelo no máis alto, non? Nolo Romero competirá na distancia longa de 15 km e 100 obstáculos, na categoría de 35 a 39 anos. Como rivais terá os mellores deportistas a nivel mundial, poñéndose como meta poder acabar entre os 10 primeiros da súa categoría, aínda que sabe que será unha cousa complicada. O ano pasado no europeo conseguín quedar entre os 15 primeiros da miña idade. Este ano pois, gustaríame incluso mellorar, porque sei que teño marxen de mellora. Este ano estou mellor que o ano pasado e bueno, espero lograr quedar o máis alto posible. Nos últimos anos este tipo de competicións están a ter un maior número de seguidores. Un dos retos deste boirense pasa tamén por poder conseguir organizar unha proba a nivel autonómico ou nacional nesta comarca. Teño ganas de intentar conseguir que se traia unha carreira, se non sea para o Boiro, pois si para o Barbanza, porque realmente son moi espectaculares. E sí que hai unha parte, digamos, que chamamos élite, que é onde compito eu, pero hai unha parte popular moi grande que claro, como é outra categoría, ten outra normativa máis asequible e pode disfrutar calquer persona que lle guste un poquinho de deporte, pode disfrutar este tipo de carreiras. Entón eu quería intentar acercar este deporte tamén aquí ao Barbanza. Os apoios neste deporte, aínda que esteas na élite, ao contrario de outras especialidades máis maioritarias, como é o caso do fútbol ou o baloncesto, son escasos. Apenas para o patrocinio da roupa que se emprega nas competicións, polo que os custes desta viaxe deberá sufragalos do seu propio peto.